Hoxe imos a viaxar ao Grove, imos a cumprir un compromiso que dende fai 9 anos estamos facendo os ex-componentes do Hierros Diego, do Club Ciclista Estradense, aquel equipo de aficionados que chegou a ser o 15º do ranking nacional. Todos os anos nos juntamos para dar unha volta pola península de O Grove e rematamos subindo o alto de Xiradella. Digamos, é unha competición entre nós, fixemos dos equipos, Puretas contra Pipiolos, e os Pipiolos de momento van gañando 4-3, o sea que van 7 anos, 7 edicións. Esta é a 8ª edición do reto, pero dende logo fai máis tempo que nos estamos reunindo en col dunha mesa con cea todos os anos, prácticamente, menos os anos da pandemia e o ano pasado. Por eso este ano é o reto 2024 e esperamos que en breves datas pois fagamos o reto 2025. Reto 2024, Pipiolos contra Puretas, desharemos el empate, nos tiramos a las cunetas, hasta que todo remate, vamos a por ello. Como decía, somos componentes do Hierros Diego, do Club Ciclista Estradense, e o lugar de orixe dos participantes é de Betanzos, de Narón, de Pontedeume, de Cangas, de Cuntis, de Pontevedra e da Estrada. ¡Vamos! Este ano foi un pouco máis movido pola presenza do Rei Emérito en Sanxenxo e unha concentración de motos en Baltar, que motivaron a presencia masiva das medidas de seguridade. Que son pocos y cobardes, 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 que son pocos y cobardes. Non podemos contar con Jesús González de Pontevedra, con Pintor da Estrada, con Chema Rodríguez de Narón por motivos laborales. Ades Marque e Agustín Gómez, fin de semana ocupados con tarefas dos fillos por motivos familiares. Pipiolos contra Puretas, joder, desharemos el empate, nos tiramos a las cunetas. Un ano máis ganaron os Pipiolos, o resultado neste momento é de 5-3 nestas 8 edicións que levamos celebradas. Aquí non gaña o que chega primeiro, aquí gaña o mellor terceiro dos dous equipos. Os equipos dos Pipiolos este ano estaba composto por Diego Maroño, Óscar García, Juan Mourón, José Ameijeras e David González. Os Puretas só presentaban a 3 participantes que, motivado pola ausencia de Pintor, de Marque, de Chema e de Agustín, solamente podíamos participar Rubén Braje, Román e eu mesmo. Reto 2024, Pipiolos contra Puretas, desharemos el empate, nos tiramos a las cunetas, hasta que todo remate, vamos a por ellos, que son pocos y cobardes, que son pocos y cobardes, que son pocos y cobardes. Y cuarto, Hicho cuarto. Contra Puretas, desharemos el empate, nos tiramos Rubén a Braje. las cunetas, hasta que todo remate, vamos a por ellos, que son pocos y cobardes, que son pocos y cobardes,
y cobarde. Venga. Somos como el Bisma. A marcha este ano tivo un cambio no regulamento, pois experiencias anteriores non demostraban que o pasábamos moi ben ao longo do camiño. Este ano optamos por facela neutralizada ata chegar ao cruce que leva ao alto do mirador de Siradella, onde estaba instalada a meta, a nosa meta, e onde tradicionalmente sacamos unha foto de familia e rematamos despois indo a cear a un restaurante ou unha taberna típica que uns anos salen mellor que outros. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre. Cobardes, que son pocos y cobardes. Reto 2024, pipiolos contra puretas.